Bueno, boa tarde a todos. Casi estamos en familia, pero o protocolo e as buenas formas hai que mantelas. Por tanto, boa tarde tamén, alcaldesa, boa tarde, presidenta, benvida a Redondela, boa tarde, Roberto, e benvido a Redondela tamén. Eu tuve noticia de a publicación deste libro de Roberto hai un par de meses, a través das redes sociais. Vin un comentario de 3 líneas ou 4 e nada máis. E a verdade, pois por non consultalo, o que me imaginei que era unha historia que Roberto contaba do seu bisavó, tío bisavó. E aí quedou a cousa, por non preocuparme de consultalo, non? Porque a imaxe que tiña de Roberto é que un concelleiro de Pontareas, tampouco sabía máis dele, agora xa sei máis cousas, ben contento que estou de sabelas. Hai 15 días chamoume Edurne, da editorial Belagua, e díxonos que se queríamos presentar o libro aquí, e mandoume un exemplar. Bueno, eu son un humilde lector, pero en 3 tardes conseguín lelo e quedei impresionado. Quedei impresionado de todo o que conta, que según el ainda non conta todo, porque parece ser que vai haber un segundo volume, do que conta de Alejandro Viana, non? Dice, como é posible que tuveramos esta historia tantos anos escondida, sin saber de un home de tantos méritos, tan comprometido, e que fixo tanto, con tanta humanidade, e que se xogou a vida tantas veces por todos os que perderon a guerra. Bueno, pois eso, o personaxe foi un placer enorme, e disfrutei moito lendo, porque dicía unha amiga fai un pouco, é un libro de esperanza, é un libro de vida, de esperanza, hai futuro. Se pensamos que
o testimonio de Alejandro Viana nos vai a valer para algo, que eu creo que ten que valer, porque emociona a calquera que teña un pouco de sensibilidade, non? Unha persoa que foi un importante empresario do sector da conserva de Vigo, pero importantísimo, concelleiro de Vigo, cofundador do periódico El Pueblo Gallego, cofundador do Ateneo vigués, directivo do Círculo Mercantil, presidente de Tranvías de Vigo, deputado no Parlamento Español, e un dos que xunto con Castelao e outros galeguistas o 17 de xullo do 36 entregan en Madrid o estatuto, o primeiro estatuto. Bueno, e logo despois, como responsable do SERE, responsable do servicio de refugiados, bueno, eso é desbordante xa, unha labor titánica o que este home fai e se compromete, non? Curiosamente, nun dos barcos, porque chega a preparar hasta 30 barcos de refugiados con destino a Francia, ou con destino a América, fundamentalmente a México, desde Francia. Curiosamente, conto Roberto no libro, un dos personaxes que embarca en un dos barcos foi o personaxe do Día das Letras deste ano, a Florencio Delgado. Bueno, recoméndomos que o comprendes e que o leades, porque sí, porque é un libro que nos dá esperanzas, que nos dá ánimos. Bueno, pois despois nesa terminada a guerra, aí no Meo o goberno é responsable de varias organizacións de refugiados, entre elas o SEREN, que chegou incluso a ser o director, pero o SEREN era unha empresa porque chegou a ter 200 empregados, imaginadnos, claro, pero que non me acordo agora do número, pero creo que andábamos 200 ou 300 mil refugiados, ou 400, cantos eran, Roberto? Medio millón, e para organizar toda esa xente, darlle roupa, darlle comida, atender o médico, buscarlle traballo, buscarlle un barco, era unha empresa enorme, e ele é un responsable disto. Hai unha frase, un pensamento dele, nada máis empezar o libro, que conmove a calquera. Era o pensamento que ele lle transmitía, non sei se lle pode chamar subordinados, os empregados do SEREN, non? Di así, son 3 líneas, como todo sacrificio, aínda o da miña vida, paréceme pequeno se é útil aos meus compatriotas que sufren privacións e dores que non nos alcanzan. Queimar a nosa vida levándoa ata o sacrificio en beneficio deles é un noso deber. Isto digo en París en 1940. É algo que conmove. O que dicías hai un pouco, Marga, é un libro de esperanza. Hai futuro. Bueno, que máis podo dicir? O compromiso logo que adquire coa República. El compartiu goberno con Alejandro Otero, o noso Alejandro tamén daqui. Bueno, e despois o Roberto xa nos hará un repaso a súa biografía. Bueno, deixo aquí que Roberto todo o que poida dicir eu é insignificante. Roberto ten un discurso ben fiado e conoce de primeira man, e eu creo que non sei, ainda eres un mozo novo o que che ainda o que che pode todas as boas sorpresas que che pode deparar a vida, pero o que escribiras este libro de teu tío bisavó, creo que non vas a ser capaz de compararlo con outra obra calquera que fagas. Bueno, eu non sei se a alcaldesa quere dicir algo ou xa lle pasamos a palabra a presidenta. Como que...
Bueno, boa tarde. Realmente eu non estaba previsto intervir onte pola tarde, esa tardiña. Estaba na miña casa e como agora temos WhatsApp, somos unha xente tan moderna, pois recibín un WhatsApp dunha amiga moi querida, queridísima, que é Isabel Blanco, que está aquí, que ao mesmo tempo unha amiga moi amiga, queridísima, de Roberto. Me dixo: mañá, si poideras vir a presentación do libro de Robert sobre o seu tío bisavó, Alejandro Viana, pois a mí e a él nos gustaría moito. Entón, eu tamén, eso, como somos tan modernos, non temos todo nesa cousa que me move, saquei así, e dixen, pois sí, non teño nada solto a tarde. E lle dixen, vou encantada, basta que ti me o pidas e sobre todo que lle faga ilusión a Roberto Mera, non? E sobre todo na presentación dun libro que sí, que é verdad, fala de esperanza, como ben decimos, a esperanza de rachar cun silencio que é intolerable, que estivera 40 anos despois de 40, non? E, polo tanto, a historia de Alejandro Viana é unha historia que emociona a calquera que escoite, pero si naceches en Vigo, pois te emociona moito máis, non? Porque ali desenvolveu xunto a outra moita xente que creía na liberdade, que creía nun sistema, nun modelo político de dereitos, de desenvolvemento, de respeto á dignidade de vida das persoas. E a historia de Alejandro é unha historia que sorprende, que emociona, que enamora e que ten que servir para que esta xeración nosa que perdeu estas historias, nós somos orfos destas historias, os que hoxe, como eu temos 60 anos, nos roubaron as nosas historias, as historias dos vós e xenerosos e das boas e xenerosas. E entón estou desexando escoitar a Roberto Mera. Como a verdade é que me emocionou somente ver o vídeo, e eu sou unha muller de emocións que me nego a perder as emocións. E pois o tío bisavó de Roberto Mera estaría encantado de que ver que Roberto Mera se dedica tamén a política, boa política, que é un home comprometido cos dereitos, coa súa terra, co seu povo, que ademais pois é historiador e ten esta capacidade de investigación que tivo para voltar a despertar unha historia que nunca debeu de estar adormecida, agora está moi viva. Isto ten que chegar aos centros educativos, ten que chegar ao coñecemento da xente, porque nós somos un pobo que ten moitas cousas das que sentirse orgullosa, pero moita xente extraordinaria, con vidas e historias extraordinarias, fainos sentir que somos un pobo moi grande, porque os povos son grandes porque está cheo de xente grande. Así que estou encantada de estar aquí, non me tocaba, pero estou feliz porque eu quería estar aí entre o público aplaudindo a Roberto Mera por este maravilloso libro, que ademais pois é un libro tan importante, tan ben feito, unha investigación tan potente, que obtivo o premio Antón Losada Diegue de investigación e ensaio, un premio moi recoñecido, é dicir, unha enorme calidade de investigación. Eu tamén quero a Roberto Mera porque a xente ten a capacidade de quererse, este onde este, e sexa cal sexa a súa historia, e dá gusto creer a xente como Roberto Mera, da que eu tamén como Carmela me sinto orgullosa, como presidenta da Deputación me sinto orgullosa, como viguesa me sinto orgullosa, e como muller que cree que a República foi un espacio que construíu tan boa sociedade, tan boas ideas que foron derrotadas a tiros e que hoxe as vencemos coas palabras. Así que, Roberto, miles de grazas.
Nada, pois pouco me queda a mí xa por decir, non? Eu, en este caso, como din nas Rivas, pero alcaldesa de Redondela, é un placer, Roberto, que estés aquí. Darlle as grazas a Las Alegnos, como a sempre, moi ben escollido Edurne, porque é un referente aquí en Redondela, e sí, non te poñas porque sempre faz, é un referente, lóxicamente fixeches ben, porque é un placer sempre telo preto, le está sempre moi pendente de todo. A mí lle agradezco moito porque é en este caso e Alegnos tamén, dos detalles e de decirte as cousas que é importante tamén. Eu o agradezco moito, que decir de Carmela, por suposto, a presidenta da Diputación teña que estar aquí sentada, senón non me sentaba, o teño clarísimo. Sabe o aprecio que lle teño e o cariño que lle teño, e me alegro moitísimo que se me dixeran que viñas aquí. Ao final, Isabel nos unes, é dicir, ao final eres o vínculo de unión. E vou contar por qué, porque creo que o demais máis ou menos se contou. Eu creo que o que é Alejandro Viana e o que vas a explicar ti mellor que nadie, Roberto, está claro, pero hai anécdotas que hai que contar, non? Edurne e Isa, os vou a contar, non? É unha destas que fai meses que viñeron as dúas a presentación do libro, non me acordo se foi o dos, non sei, da Calfora, sí, non? Vale. Da Galega da Ciencia, moi ben, Edurne, xa non me acordaba. Estábamos nunha cafetería, non vou a dar o nome para non dar publicidade, estábamos tomando unhas cervezas, vou a deixalo ali, e de repente, Roberto, teño que decirte que Edurne e Isabel, as dúas me empezaron, Dina, tens que traer a Roberto a presentación do libro de Alejandro Viana, porque de verdad que merece a pena, e de verdad, que tal. Entón, me empezaron a contar a historia de tu tío avó, me empezaron a contar o que tú facías, como tal, e xa me enganchou, xa lle dixen, sí, por suposto, ten que ver. E logo teño que agradecer, neste caso, a Benau, como tamén dice o enlace, polo compromiso que tedes coa memoria histórica e con todo o que facedes, en este caso non nome de Edurne, pero sí é certo que de verdad que hai que agradecer ese traballo, esa aposta, porque non todas as editorias o fan, e vos o facedes. Entón, dende aquel momento xa me colleu, dixenme, por suposto, teñen que vir a Redondela, e así foi, e así estás hoxe aquí. Aparte de que non te coñecía, a tus compañeiros sí, pero non me coincidiu de cando estaba diputada, así que é un placer que estés hoxe en Redondela. Que presentes, teño que decir que empecé a lelo, non tuve moito tempo. A carta, en este caso do autor, é espectacular, é dicir, aí xa te desgrana moitísimo, teño notas, porque esas que se fixen, xa desgrana, conta a historia de, é dicir, tamén o seu avó, que é unha peza importante neste libro, non só en este caso Alejandro Viana, senón tamén o seu propio avó, que é o de sempre, non? As nosas historias, eu me acordo sempre de miña bisaboa, que me contaba a miña aboa, me contaba a miña nai, e me siguen contando, e que son cousas que están aí, que son moi importantes, son pezas importantes, como decía Carmela, e que temos que recoller, e que son importantísimas, e que en este caso os nosos fillos, fillas, netos e netas teñen que seguir con esas historias, que non se perdan, que non se esquezan. Temos que facer tamén esa memoria, recollela, e sobre todo aos nosos máis cativos e cativas. Así que, Roberto, non me estendo máis, que mil grazas, que é un placer, que de verdad me enganchou, que estou enganchada, e que de verdad que digo que a todo mundo que o lea, porque merece a pena por todo, non? Pero que de verdad que merece a pena. Parabéns. Bueno, pois moitas grazas a Andrés, a Dina e a Carmela pola súa presentación. Non sei se se escoita, pero xa que temos aquí o aparato, vamos a gastar un pouco. Sí, así tampouco forzas tanto. Que xa teñas un pouco tocada. Así, escoitase mellor, non? Sí. Pon aí, vale. Bueno, moitas grazas tamén ao Concello de Redondela tamén por facilitarnos a celebración deste acto. Bueno, sempre empezo dicindo que facer este traballo de investigación, que agora culminou na publicación deste libro, recuperar, digamos, a historia do meu tío bisavó, de Alejandro Viana, foi, con toda a seguridade, o máis importante que fixe na miña vida. Xa ti comentabas antes que dificilmente farei algo que o supere no futuro. E foi o máis importante porque a mí me provocou unha sensación de estar resucitando un morto, non? Como se estivera resucitando unha persoa que estaba morta, no sentido máis literal e profundo da palabra, porque estaba morta e esquecida por completo. Entón, tive unha sensación, conforme foi avanzando a investigación, de que estaba como devolvendo a vida, non? A Alejandro Viana.
E o fío que comentaba antes Carmela, tamén digo moitas veces que eu que non creo no máis alá, a veces me gustaría creer para pensar que efectivamente Alejandro Viana, despois de ver que durante 70 anos estivo totalmente esquecido todo o que foi a súa obra, toda a súa trayectoria, a súa acción, pois cando seguramente xa non confiaría en que todo iso saíra a luz, pois afortunadamente saiu, non? Bueno, eu dende moi pequeno xa escoitei falar de Alejandro Viana, a pesar de que o libro se publica aínda agora. Eu cando visitaba o meu avó xa de neno na súa casa, o meu avó este hombre que aparece aquí na pantalla, Ponciano María Viana, que era sobriño de Alejandro Viana, xa escoitaba falar a veces do seu tío Alejandro, falábase do tío Alejandro que fora deputado, entón era motivo de orgullo na familia, non? Tuviéramos un deputado na familia, e que morrera en México, pero máis nada que iso, non se dá máis detalles. Era moi querido, porque de feito o meu irmán pequeno chamase Alejandro en memoria do querido tío Alejandro, hai moitos máis Alejandros na familia, na miña, na política, pola parte da muller del. E o meu avó, efectivamente, é quen conecta, como decía antes Digna, que falaba da figura do meu avó, quen conecta, digamos, o pasado co presente, e que, de alguma maneira, permitiu que Alejandro Viana resucitara, non? Por iso na foto tamén nos trasladamos ao pasado, e aí vedes o meu avó no frente de Teruel no ano 38. Eu, evidentemente, como daquela teña pouca formación política e pouco coñecementos históricos, pois sempre pensei que deixase un pouco prexuizo como avó debía ser un pouco desacordo, como fora a banda de Franco. Nunca paraba a pensar de que un rapaz de 23 anos non escollía a banda en Pontareas, non no 36. E se cada por iso tamén me creía un prexuizo de que ese tío tan querido que fora deputado pois sería procurador das Cortes franquistas ou alguma cousa así da súa liña, non? Ata que despois de pasar moitos anos e incluso descubrir como en realidade era máis ben de ideais republicanos, de que estiveran moi agachados, cando un xa ten, digamos, unha certa formación política e uns certos coñecementos históricos e sabe que México foi o destino da Miranda de Parto, unha parte importante dos exiliados, pois un día, casualmente, que xa pasaron moitos anos, estamos falando do ano 2000, eu xa tiña prácticamente 30 anos, pois de casualidade formulei a ecuación e dixen, México deputado, a ver se foi deputado republicano e morreu en México exiliado. E decidí preguntar a meu avó, e efectivamente me confirmou a hipótese, e nese momento, nunca antes o fixera, sacou un cartafol que tiña guardado un caixón donde tiña cosas mecanografadas por él con algunhas anotacións biográficas do seu tío, unhas fotografías e un recorte de prensa do ano 97, este que vedes aquí, do Faro de Vigo, de Gerardo González Martínez, dese reportaxe sobre a historia de Vigo, donde se falaba del, de que fora un personaxe moi relevante na cidade no primeiro terzo do século XX, e ademais se engadía que se dedicaba a tarefas humanitarias no recibido en exilio. Claro, se cando ali isto alucinei, non? E iso que era moi pouquiña cousa, sobre todo se comparamos con todo o que apareceu despois, non? Pero, bueno, era suficiente decir que hai que empezar a investigar e que averiguar todo o que podamos atopar sobre Alejandro Viana. Bueno, a partir desde aí empeza todo un proceso de investigación, primeiro coas fontes orais, o que eran familiares, parentes, persoas do exilio, os irmáns Bernárdez, Jesús Bernárdez de Lorenzo, que tive a oportunidade de falar e de entrevistalos, porque coñeceran a Alejandro Viana. E, bueno, a través desas contactos tamén se recuperou bastante material gráfico, fotografías, un álbum de fotos con 60 fotografías de Alejandro Viana nos anos 10 ata o ano 52 que morre en México, que me regalaron, mira que tiña tanto interés en rescatar e recuperar a figura de Alejandro Viana. Logo xa todo que a búsqueda en arquivos en Galicia, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, en Portugal, en Francia, en México, en arquivos privados de forzas políticas, arquivos públicos, en hemerotecas, el pueblo gallego, Faro de Vigo. Bueno, a medida que iba avanzando, que iba comprobando que deixara un rastro documental espectacular, impresionante. Fun xa xuntando milleiros e milleiros de documentos, de informacións, que, bueno, que permitía constatar que efectivamente fora un personaxe cunha proxección pública moi potente antes do 36, pero depois do 36, sobre todo en Francia, xeneraba tamén moitísima información, moitísima correspondencia, información incluso en libros de memorias de exiliados, tanto que recoñecidos como máis anónimos que chegan a América decidían escribir e contar as súas vivencias en libros autobiográficos, en memorias, donde en moitas ocasións aparecían referencias a Alejandro Viana, porque esa xente o coñeceran, tiveran a oportunidade de
coñecelo en Francia, saíran de Francia grazas a él, e, por tanto, hai moita información que me permitiu máis completar en momentos que parecía que xa era imposible todo ese puzzle no que se converteu o rescate da súa vida, non? Al final, toda esa material, toda esa documentación eran como milleiros de pezas de un puzzle, do puzzle da súa vida, que iban encaixando unha a unha e que, ademais, afortunadamente, ao final, non botei prácticamente ninguna en falta, non? O sea, apareceron prácticamente todas. Bueno, ese traballo de investigación culminou no ano 2010, máis ou menos, onde xa o que fago é redactar un traballo de investigación, digamos, académico, denso, con un estilo pues, académico, con moitas notas a pé de páxina, citando todas as fontes, que a súa biografía, por decirlo así, ou sería actualizada. Bueno, para que fagades unha idea, este libro ten 260 páxinas. Se pasáramos o traballo de investigación a este formato, estaríamos falando de 1400 páxinas, aproximadamente, que dá idea cuantitativamente do que é toda a información que se pudo recabar sobre a vida de Alejandro Viana. Bueno, ainda que en 2010, de alguma maneira, o traballo está feito, só que a investigación rematar, a investigación continuou, me seguiron aparecendo moitas cousas durante toda esta segunda década, entre outros motivos porque, bueno, todos os avances técnicos que tengan nos últimos tempos, digitalización de arquivos, fai que sexa moito máis doado atopar información, incluso información que un mellor nin sospeita nin ten pistas para ir a buscar a determinados arquivos e que aparecen de repente digitalizados en internet, facendo búsquedas periódicas que fago, pois ainda recentemente atopei cousas novas e estou seguro que seguiría atopando e que a investigación continuará o resto da miña vida, non? Bueno, ademais de rescatar a súa vida, descubrí que efectivamente fora unha vida incrível, que fora unha persoa ante todo íntegra, generosa, entregada primeiro á súa cidade de adopción, Vigo, e despois aos exiliados, aos refugiados en Francia. O libro realmente conta a súa vida a partir do ano 36, entre outros motivos porque había que resumir, porque non se trataba de facer un tocho aí de 800 páxinas que ao final só se iba papel nunha estantería e difícilmente vai ler alguén, máis alá de investigadores que poden estar interesados en buscar información da miña propia investigación. Pero Alejandro Viana no 36 tiña xa prácticamente 60 anos e xa percorrera unha vida moi intensa na cidade de Vigo. Ele naceu en 1877 en Pontareas, aí na Praza Maior, nun calexón da Praza Maior, nunha familia moi humilde, pero ele pronto se traslada a Vigo, bueno, máis ben o mandan para Vigo con 14 anos, porque decían que o rapaz destacaba, que tiña aptitudes, capacidades, ainda que non tiña formación, o mandan para Vigo para traballar e para vivir na casa de uns comerciantes coñecidos de Ponteres que están afincados en Vigo, o Adiñeirados, os Arbones, os Garra Castellanzuelo. Ele aí se converte en dependente de comercio en un deses negocios, de feito funda pronto a Asociación de Dependentes de Comercio da cidade de Vigo, xa dando mostras das súas inquedanzas sociais. Ao mesmo tempo, el cursa estudos, é moi autodidacta e ademais cursa estudos no antigo círculo mercantil, estudos de contabilidade, mercantis, etc. Eso sabemos polos ecos de sociedade do Faro de Vigo, que contaba este tipo de cousas a finais do século XIX. E en 1901, froito un pouco desa formación que foi adquirindo e desas capacidades casi innatas que tiña, se converte xa en xerente, en conselleiro delegado desta empresa, e en poucos anos se vai convertir a máis en socio, con 3 persoas máis, en socio desta empresa que a máis vai marcar en boa medida o seu futuro, a súa vida e a súa fortuna económica. Unha empresa que podedes aquí que se dedicaba a exportación de ovos, tiña na práctica, digamos, o monopolio da recollida de ovos no sur de Galicia, no norte de Portugal, ata Matosiños, con almacéns, con delegacións, con muitísimas cidades, vilas, coas instalacións centrais en Guixar, na zona portuaria de Vigo, en Teis, con cámaras frigoríficas que eran toda unha innovación naquel momento, e é unha empresa que, para que os fagades a idea da relevancia económica que podía ter e que explica esa fortuna que consigue Alejandro Viana con esta actividade, representaba, según teses doutorais das exportacións do Porto de Vigo na primeira década do século XX, representaba o 20% aproximadamente das exportacións do Porto de Vigo, a mesma altura que as exportacións de conserva, coa diferencia de que conserveiras había entre 10 e 20 na ría de Vigo e empresas dedicadas a isto, só había esta e logo un pouco despois hubo algunha máis, pero moi poucas, non?
Isto é o que explica que no ano 36, cando a Garda Civil fai os seus informes sobre Alejandro Viana para procesalo por responsabilidades políticas, cifra o seu patrimonio nunha contía que, trasladado con certo rigor á actualidade, estaríamos falando de entre 3 e 4 millóns de euros actuais, non? Bueno, el pouco tempo despois convértese tamén en conserveiro, é directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da Ría de Vigo. Aí comeza xa, de feito, a destacar na súa visión empresarial, na súa aposta pola internacionalización da economía da cidade de Vigo, pola excelencia na actividade empresarial. Hai un acto no Círculo Mercantil que está recollido na prensa da época, que é moi ilustrativo, onde recolle literalmente a súa intervención nese acto, donde cito aquí un par de frases que creo que nos permiten entender que era Alejandro Viana desde o punto de vista empresarial xa nesa altura, ¿no? Y los fabricantes tenemos que aspirar a llevar a los mercados productos capaces de sostener la competencia con las procedencias de otros sitios. Pero está sucediendo que el pescado cogido de noche llega a las fábricas sin escamas y en deplorables condiciones. Con la sardina que se pesca de noche solo podemos ir a Cuba, a Centroamérica y a otros mercados parecidos. No es posible que vayamos a Francia, Inglaterra y Alemania, donde se quiere sardina buena, fabricación esmerada. Es necesario acreditar nuestras marcas y que de este crédito depende el precio, es cosa que a nadie puede ocultársele. Como vedes, xa unha visión que para esa época era unha visión realmente avanzada, non? Do que se entendía por un empresario moderno neses tempos. El se converte tamén representante dos exportadores do Porto de Vigo nesas mesmas datas, aparece na prensa da época tamén facendo innumerables xestións en defensa dos intereses dos exportadores do Porto de Vigo, e en 1908 casa con Josefina de outras Fábregas, xa por os apelidos vos imaginaredes, catalana, descendente de cataláns que viñeron para Galicia no século XIX, adicados a salgadura, ahora xa adicados a conserva, empresa Conservas doutras. El trasládase entón a vivir xa a Teis, en Canadelo, e a súa actividade económica vai seguir ampliándose durante os anos e as décadas seguintes. Vai ser vogal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser tamén accionista do Banco de Vigo, membro da Comisión de Accionistas cando esta entidade financiera entra en quebra na segunda década do século XX, vai ser vicepresidente do Consello de Administración da promotora que construe o Estadio de Balaídos a finais dos anos 20, excepto do arquitecto general de la Fuente. É socio de moitas empresas, impulsor de moitas empresas como Viana, Bandeira e compañía, neste caso unha empresa dedicada a pesca con un empresario portugués, Antonio Bandeira, que seguramente se tiña relación con Vigo vos sonará, porque era comercializador de viños de Porto a través de Bodegas Bandeira, que tiña as súas instalacións aí no Calvario, onde agora hai un centro comercial que se chama así, ademais, Bandeira. E Viana acaba sendo incluso presidente dunha das empresas máis importantes do primeiro terzo do século XX en Vigo, Tranvías Eléctricos de Vigo. Ademais, é fundador e presidente tamén da Sociedade Automovilística, Sociedade Aseguradora Mutua Automovilística Viguesa, a primeira compañía de seguros que se crea en Vigo nos anos 30, e a súa actividade económica non vai estar cinguida únicamente a Vigo e ao noso país, sino que el desenvolve unha gran actividade empresarial tamén en Portugal, en particular con Jimeno Compañía, que tamén ten instalacións en Portugal, que tamén exporta dende o porto de Leixoes. Ele é moi amigo de Luis Ferreira Alves, un banqueiro moi coñecido importante da cidade de Porto. Bueno, a súa relación con Portugal é tan intensa, como vos recordaba, que Viana tiña alugado todo o ano unha habitación nun hotel de Porto, porque as súas estancias eran tan habituais e prolongadas en Portugal que xa non lle pagaba pena andar alugando cada vez que iba ali, ¿no? Xa tiña unha habitación todo o ano. Bueno, en paralelo coa súa actividade económica, como pasaba con todos estes empresarios da burguesía, con unha visión social, con unha burguesía progresista, preocupada pola súa sociedade, pola súa veciñanza, el en paralelo, como digo, coa actividade empresarial, desenvolve unha intensa actividade social, socio fundador do Ateneo a principios da década dos 20, vai ser directivo e presidente do Círculo Mercantil, toda unha institución da cidade de Vigo naquela época, que vedes nunha imaxe nun encontro de directivas do Círculo Mercantil de Vigo da Coruña. Como antes decía Andrés, el vai ser un dos cofundadores a editorial Vigo, que vai publicar El Pueblo Gallego a partir do ano 1923, xunto con Portela Valladares, íntimo amigo tamén de Alejandro Viana. El vai ser Viana o seu primeiro conselleiro delegado del Pueblo Gallego, vai ser tamén vocal da Unión de Entidades Viguesas nos anos 20, vogal da Liga de Inquilinos
veciños de Vigo, e a súa actividade social se vai caracterizar tamén moito pola súa filantropía, polo seu altruismo e pola súa generosidade. Xa, para empezar, na súa propia vida persoal e familiar, el non tivo fillos, pero na primeira década do século XX decide acoller a 6 sobriños que quedan órfos da súa nai, unha irmán de Alejandro Viana que morre, o pai os abandona, aparecen en Pontaredes, os acordan ao avó, descalzos, e o Alejandro Viana os acolle como se foran os seus fillos e os vai a coidar e atender, como digo, como se foran os seus propios fillos. Ademais diso, ele é directivo da Casa da Caridade de Vigo, íntimo amigo de Eugenio Fadrique, que tamén é outro dos directivos desta entidade social. Vai crear unha fundación, a Fundación Alejandro Viana de apoio á infancia, que ademais a crea cos cartos que se recaudan en varias homenaxes populares que se fan en Vigo a figura de Alejandro Viana, onde se recaudan cartos nunhas cuestacións públicas que se fan, e ele decide que eses cartos se destinen non a ningún evento ni a ningún fasto, senón a crear e sustentar esa fundación. Como mostra de alguna desas actividades, porque esta creo que é bastante curiosa, altruistas e filantrópicas, el é organizador, por exemplo, un partido benéfico entre o Celta e o Porto, en Portugal, para recaudar fondos para o Sanatorio Marítimo do Norte, en Portugal, no ano 1924. Aparece con moita frecuencia na prensa facendo todo tipo de doazóns a bibliotecas, un dos favorecedores, que nos chamaba os patrocinadores daquela, da Volta Ciclista a Galicia, xunto con Valentín Paz Andrade, socio cooperador da Orquesta Filarmónica Viguesa, etcétera, etcétera. Bueno, como consecuencia desa intensa actividade empresaria social, pois Viana o que vai é tecer un círculo, unhas relacións de amizades moi ampla, co máis sobranceiro non só da cidade, sino tamén do país. Aquí tedes, por exemplo, Viana con Amado Garra, abogado, líder agrarista, republicano de Vigo, que foi alcalde de Vigo na Segunda República, con que ele ten unha relación, como digo, moi estreita, con Cesario Corval, o doutor Corval, solamente coñecido en Vigo, coñecido como médico dos pobres, que era íntimo amigo de Alejandro Viana, aparecen muitísimas fotografías, sobre todo en Mondañés Balneario, onde pasaban frecuentes estancias, ou con Gregorio Espino, con que mantera ademais tamén unha estreita relación política na década dos anos 20. É moi amigo do arquitecto Gómez Román, de Luciano Vidán, xerente da Caixa Forros de Vigo e secretario do Seminario de Estudos Galegos, con quen despois vai estar ademais na Guerra Civil e en Francia, de Eugenio Fadrique, como comentábamos antes, de Ricardo Mella, de Martín Echegaray, de Eugenio Arbones, o xinecólogo Ponteareán, que será tamén asesinado no ano 36. Bueno, en definitiva, él forma parte, como decía antes, desa burguesía industrial progresista, comprometida socialmente, que ademais considera que a través desa acción social e loa acción política devolven de alguma maneira o que consideran que a sociedade lles deu a eles, sobre todo cando proceden de extraccións humildes, non? Como no propio caso de Alejandro Viana. Bueno, aquí tedes outra imaxe destes encontros sociais en el balneario con moitos outros personaxes. Proba da relevancia social que tiña Alejandro Viana en Vigo no primeiro terzo do século XX. Aquí tedes unha semblanza que fai Bernardo Bernárdez nun libro que se titula Tratado de Divismo, onde fala del, incluso da súa psicología, de como era o seu carácter, aí sabes, puntilloso en cuestións do ben público, recto, inflexible, constante ao servizo de toda a causa de xustiza. Bueno, decía que para logo a actividade empresarial había esa actividade social, pero tamén unha actividade pública, unha actividade política. El comeza xa a actividade política na segunda década do século XX, no Partido Republicano Vigués, da man de Amado Garra, vai ser directivo do Partido Republicano Vigués, vai ser candidato en varias eleccións municipais nesa década, ainda que non xa elixido concelleiro, e no ano 17 é detido, cando se celebra unha folga xeral en todo o Estado que cuestiona a monarquía, ele é detido e encarcelado no castelo do Monte do Castro durante 2 meses, xunto con moitos outros republicanos. Ademais, algo curioso visto coa perspectiva actual de hoxendía, ademais de deter a obreiros, sindicalistas, etc. Aí, entre os detidos, hai moitísimos abogados, médicos, industriais, comerciantes, etc., que defendían os valores republicanos e que 2 meses despois son amnistiados. Xa entramos na década dos 20 e se crea en Vigo a Liga de Defensores
de Vigo, un movimento social e político que reivindica a rexeneración da política da cidade, con Amado Garra, con Gregorio Espino, con Gómez Román, con José Curvera, con Miguel Fernández Lema, todos os personaxes máis coñecidos da cidade nesa época. E no ano 23, cando empeza a ditadura de Primo de Rivera, o goberno lles encarga a esta organización, a Liga de Defensores de Vigo, que se poñan ao frente do Concello. Viana, nesa corporación que vai estar presidida por Gregorio Espino, vai ser o teniente alcalde, o Concello de Facenda, na práctica vai ser o motor do goberno. Espino é máis unha figura institucional, Viana é o que está no día a día, defendendo a acción de goberno, dando resposta á oposición, aos poderes fácticos da cidade, que se opoñen ás políticas que están poñendo en marcha da rexeneración. El vai levar adiante unha labor de saneamento económico do Concello impresionante, que cristaliza nuns orzamentos que se van a coñecer popularmente e mediáticamente como os orzamentos Viana, que os ten que presentar no Teatro Tamberlín, un teatro ateigado de público. Vai facer un gran traballo de modernización da administración municipal e unha política fiscal fundamentada en principios de xustiza e de equidade. Van a facer un gran traballo de municipalización de servizos públicos, como o abastecemento de auga, as pompas fúnebres, a farmacia, etcétera, etcétera. Na política municipal é algo moi chamativo, sobre todo para os que estamos metidos nese mundo, ver que nos anos 20 había xente con esta visión, non? De feito, vou poñer aquí unha frase sacada de todas as polémicas, porque el pon en marcha moitas novidades impositivas que afectan as clases máis pudientes da cidade. Se xenera un gran revuelo, muitísima oposición das clases pudientes que non queren, digamos, pagar máis impostos. E vedes aquí o que di, creo que se a pedir mucho das clases pudientes que el un deles, por certo, el mesmo, que de las cantidades que destinan a sus recreos deduzcan unha pequeña parte para acrecentar las cuotas que rinden al erario municipal. El engrandecimiento de las ciudades del sacrificio de sus moralidades sale y va llegando ya la hora de medir económicamente el cariño que los vigueses sienten por su pueblo, ¿no? Así era como defendía esas políticas fiscales que estaba aplicando y que estaban causando pues, un forte oposición. Él é unha persoa que ten unha visión da cidade de Vigo dentro desa visión denominada culturalista, non? Dos proxectos dos arquitectos Gómez Román, Antonio Palacios, que quería convertir Vigo nunha cidade monumental e atlántica. Viana vai impulsar a urbanización da cidade en rúas moi coñecidas de todos os que coñecemos Vigo, a Rúa Uruguai, República Argentina, o alargamento de Policarpo Sarco, a Rúa Colón, a abertura desta Rúa Colón con Marqués de Valladares, a Praza de Portugal, os que vimos aquí preto de Vigo, a todos nos sona, non? Viana, de feito, era que era de Pontareas, era un namorado da cidade de Vigo, pensé que unha frase del ano 26 en el pueblo gallego: yo que amo al pueblo de Vigo, le he dado mi salud, mi dinero y mi laboriosidad y energía, quiero el engrandecimiento de Vigo y trabajaré por conseguirlo, non? Esa era a súa paixón, non? A cidade de Vigo, ainda que iba a Pontareas se non como avó todas as fins de semana e ben quería moito o seu pobo natal. Bueno, no ano 25 el se converte en alcalde, porque Gregorio Espino dimite, a pesar de que a corporación, a nivel social, moita xente lle pide que continúe de alcalde. El decide tamén dimitir unhas semanas despois polos motivos que Gregorio Espino. E chegamos xa aos anos 30, pouco antes que se proclame a República, topamos a Alejandro Viana en Salvaterra, presidindo un acto tamén de defensa dos valores da República, un acto anticaciquil e de afirmación galega, como di, neste caso creo que el pueblo gallego, donde ele aparece aí presidindo ese acto xunto con Otero Pedrallo, con Portela Valladares, con Álvarez Gallego, con Enrique Peinador. Proclámase a República no ano 31. El inicialmente afíliase a agrupación ao Servizo da República, que está presidida en Vigo polo seu amigo Gómez Román, pero pouco despois se converte xa no presidente de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, na provincia de Pontevedra. Aquí o vedes nunha entrevista no ano 33, onde ele é candidato nesas eleccións, candidato, por certo, con Telmo Bernardes Santomé, médico daqui de Redondela, con quen el tiña tamén unha boa relación de amizade, eran os dos mesmo partido, de Izquierda Republicana. Nesta década, mellor dito, nesta etapa da Segunda República, tamén vai entablar unha relación moi estreita con un político de renome de Portugal, con Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que está exiliado en Galicia, está asentado na Guarda, e esta correspondencia que atopei casualmente hai pouco, precisamente porque se digitalizou, a mí nunca se me teria ocurrido ir á Fundación Mario Soares, ao arquivo de Machado, a buscar
información de Alejandro Viana, porque non tiña ninguna pista de que Viana tiña unha relación con este home, pero digitalizan unhas 30 cartas de Alejandro Viana e unha búsqueda das que fago e de repente me aparecen que non era unha peza ao puzzle que botara en falta, pero que evidentemente enriqueceu o puzzle da súa vida, non? Unha das cartas que me ten que comprobar que ele era o anfitrión de Bernardino Machado en Galicia, ao punto que incluso se encarga de comprar zapatos as súas fillas. Con el fala moito de política portuguesa, do que está acontecendo, con Mussolini en Alemania, cos nazis con Mussolini en Italia, cos nazis en Alemania. El paga a pensión a exiliados portugueses que residen en Vigo, fai un pouco de enlace, non, con persoeiros portugueses que todavía permanecen no país veciño. Bueno, durante esta época tamén el ten moita relación cos galeguistas. El participa nos Santares da Barxa, nos banquetes das cabañas en Vigo o 25 de xullo, en representación de Izquierda Republicana, que é un partido con moi boa relación, casi de irmandade co Partido Galeguista, sobre todo no marco xa da campaña pro do Estatuto. Aparece intervindo neses actos na representación de Izquierda Republicana con Castelao, con Valentín Paz Andrade, con outros coñecidos galeguistas. Hai correspondencia del con Alexandre Bóveda. Aquí tedes unhas cartas no ano 34, cartas de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana tamén sobre cuestións electorais daquela campaña do ano 33. E chegamos ao ano 36, febrero do 36, se celebran eleccións ás Cortes Xerais. Viana é candidato na candidatura da Fronte Popular e isto que ves aquí unha orla dos deputados que saíron elixidos en todo o Estado pola Fronte Popular. Aí a esquerda no mercado están os deputados galegos, ampliado a dereita, vedes no círculo abaixo a Alejandro Viana, en riba no outro círculo inconfundible a Castelao. A esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que fora alcalde de Pontevedra, con quen Viana ten unha relación tamén íntima, de amizade, tanto é así que Viana é o padriño da filla que ainda vive de Osorio Tafal. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, con quen Viana vai ter unha estreita relación durante os anos da guerra. Viana sai elixido deputado nestas eleccións, é o deputado máis votado, daquela eran listas abertas, é o deputado máis votado na súa cidade, na cidade de Vigo, e a partir de aí comeza xa a súa actividade como deputado, defendendo os intereses de Vigo, os intereses de Galicia, facendo xestións, por exemplo, ante unha posible remate das subvencións que se daban para os desguace de buques pesqueiros, que iba a poñer en perigo miles de postos de traballo no sector naval. Viana, de feito, se reúne en Madrid co ministro de Traballo, encabezando unha comisión de persoeiros do mundo empresarial moi coñecidos, con Barreras, con Masó, con Freire, con Valentín Paz Andrade, que vai na súa condición de abogado, participa nas negociacións do Tratado de Comercio con Portugal en defensa do sector madeireiro do país. Ben, non vai ter realmente moito tempo para desenvolver a súa actividade, porque chegamos xa ao mes de xuño do ano 36, temos o referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia, e aquí é realmente onde comeza o libro. Aquí realmente todo o que estou contando hasta agora no libro se resume nunha páxina media, por iso efectivamente haberá que publicar, chegado o día, a outra parte da súa vida, que tamén moi interesante e moi intensa, é todo moi interesante para o país, pero en particular para todos que somos de Vigo, da súa área de influencia. Como digo, aquí onde empeza realmente o que se conta no libro. El no ano 36, por tanto, xa é un referente, por certo, un referente tamén que nos permite reflexionar sobre o falso mito de que en Galicia non había burguesía comprometida co país, comprometida coa sociedade. Claro que había. O que pasou foi que no ano 36, co golpe de Estado e coa Guerra Civil, o que fixeron foi eliminala por completo. Pero que sería este país se persoas como Alejandro Viana, con unha bagaxe, con unha trayectoria, como que acabo de explicar agora resumidamente, poderan ter continuado a súa vida con normalidade e poderan ter deixado tamén con normalidade o seu legado ás seguintes xeracións. Seguro que tenemos un país moi diferente do que temos. Bueno, este é un momento oportuno para facer tamén outra reflexión. El, o día 28, como decía, ven de Madrid a votar a favor do Estatuto de Autonomía, e o día 29 volta para Madrid, entre outras cosas, para entregar o Estatuto de Autonomía nas semanas seguintes ao presidente das Cortes, que está a foto que vedes aquí, e o presidente da República, Manuel Azaña. Bueno, é importante ter en conta que cando Alejandro Viana o día 29 volve para Madrid, o último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a pisar a súa casa. O último que se pode imaginar é que nunca máis vai volver a ver
a mirante parte da súa familia, a todos os seus sobriños, que vai a tardar 11 anos en volver a ver a súa muller físicamente, e que nunca máis vai volver a ver a súa cidade de adopción, o seu pobo natal, que nunca vai volver a ver a mirante parte das súas amizades, do mundo empresarial, da sociedade viguesa, da política, que moitas amizades, entre eles moitos que están nesta fotografía, van morrer asasinados nas semanas, nos meses seguintes. Moitos que ves aquí, deputados, alcaldes das principais cidades de Vigo, aí vedes no círculo tamén a Martín de Garrido, atrás a Castelao, a esquerda Alejandro Viana, presidentes das deputacións. A mirante parte deles volven esa noite no último tren de regreso a Galicia e o que van é a topar aquí a súa morte. Viana quedou en Madrid e probablemente iso significou que salvara a súa vida. Esa traxedia lle vai tocar tamén a él directamente. Un dos sobriños que acolleran a súa casa vai ser detido, torturado nos baixos do Concello de Pontareas, asesinado no cemiterio de Pontareas. Outro dos seus sobriños, Manuel Esteve Viana, que era médico municipal en Tomiño, vai alistarse ao exército republicano como tenente médico, vai morrer en combate en setembro do ano 36. Os seus fillos van quedar orfos, Viana vai quedar como titor deles, que ao menos formalmente, durante a guerra. Para que vos facedes unha idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses, e o fío do que estou comentando, Enrique Blaine, o primeiro alcalde republicano da cidade de Vigo, que é encarcerado despois do golpe de Estado, enfermo no cárcere, vai morrer enfermo na cadea. Antes de morrer, nas súas últimas vontades, designa a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique como titor dos seus 7 fillos. Tanto, cal podía ser a imaxe e a percepción social de Alejandro Viana para que unha persoa como Enrique Blaine decida que si a guerra remata ben, os seus fillos queden a cargo de Eugenio Fadrique e de Alejandro Viana. Bueno, durante a guerra, el vai estar sempre a carón do goberno republicano en Madrid, logo en Valencia, en Cataluña. Vai participar en todas as sesións de cortes que se celebran en todas estas cidades. Durante a guerra tamén vai estar moi en contacto con Alejandro Otero. Hai un grupo de galegos, se conta no libro, que ao redor da figura de Osorio Tafal, que é o comisario xeral de todos os exércitos, na parte final xa da guerra, pola confianza que ten con Juan Negrín, o presidente do goberno. Todos eles traballan na subsecretaría de armamento dentro do Ministerio de Defensa, que dirixe precisamente Alejandro Otero. Aí está Pastor Candeira, un pontearean de izquierda republicana, deputado provincial, que vai acompañar sempre a Viana, incluso con Francia, tamén a súa viaxe a México. Moitísimos galegos, como digo, e entre eles algúns redondeláns, como os que acabo de comentar. Dentro das sesións de corte nas que participa, está a máis dramática, a que se celebra en febreiro do ano 39, en Figueres, a medianoite, nos sotos do castelo desta cidade, onde xa só hai 60 deputados, os casi 500 que formaban as Cortes. Un deles é Alejandro Viana, que permanece ata o último momento no territorio do Estado, xunto con outros 3 galegos máis, pero o día seguinte, como xa sabedes, pois nos días seguintes se desmorona xa o frente de Cataluña, todo se ven abaixo, e nesas primeiras semanas de finais de xaneiro, principios de febreiro 39, se produce xa ese tremendo éxodo de 500.000 de refugiados, imaxes como a estas, por certo, moi semellantes que estamos vendo hoxe en día, que estamos vendo desde hai moitos anos e seguiremos vendo seguramente, por desgracia, toda esa vida. A única diferencia é que estas son en branco e negro, as actuais son en cor, e estas incluso, en certo modo, son máis duras en certos aspectos, porque daquela axuda humanitaria de atención a este tipo de crises humanitarias e políticas, pois eran bastante máis complexas de abordar incluso que hoxe en día, non? Bueno, o libro, se ten unha virtualidade, ademais de dar a coñecer a vida de Alejandro Viana, e tamén dar a coñecer o que supuxo o exilio, este primeiro exilio, non? Inmediato, non? Cando cruza este 500.000 de refugiados a Francia. Moita xente pensa que cando cruzaban a Francia, bueno, o peor pasou, porque onde se podía morrer era na guerra, e polo menos aí non salvaba a vida. E en absoluto foi así, non? Moitos van a topar a morte precisamente unha vez que cruzan os Pirineos, entre outros motivos porque a atención que vai prestar o Estado francés aos refugiados deixa moito que desexar. Unha parte dos refugiados son dispersados por toda a xeografía francesa, as mulleres, os nenos, os anciáns, perden o paradoiro entre eles, as familias, e outra parte dos refugiados van a ser confinados, os homes adultos, en idade militar, en praias, simplemente con alambradas. Aquí veis un exemplo, a playa de Lleres Submer, 90.000 persoas
metidas nunha praia, nas primeiras semanas sen ningún tipo de teito, tendo que facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo, nun inverno moi duro, como o ano 39, tamén no Mediterráneo francés, e ante esta crise humanitaria, outra das cousas que se pode manifestar no libro, e o libro que é tamén un acto de xustiza co goberno republicano, é a actitude que os dirixentes da República dun goberno derrotado adoptan ante esta situación. Podendo terse marchado cada un a buscarse e refacer a súa vida como puderan, que seguramente ninguén lo reprocharía nesa situación de caos, de estampida, sin embargo deciden asumir a obriga moral de atender a ese medio millón de refugiados que estiveran defendendo os valores da República da Democracia e non deixalos abandonados nesa situación tan crítica. Un goberno que vai facer ademais cunhas dificultades enormes porque ás poucas semanas, a finais de febreiro, o goberno francés xa recoñece o goberno franquista e, por tanto, perde calquer tipo de recoñecemento e de personalidade en Francia. A representación diplomática pasa a ser xa franquista, se perde a representación diplomática republicana, van a actuar, digamos, van ter que actuar nunha sorte de clandestinidade, en que afortunadamente amparados pola diplomacia mexicana, que é o único país que está á altura das circunstancias, e deciden organizar o servicio de evacuación de republicanos españoles. Aquí tenéis outras imaxes dos campos de refugiados de concentración, como se chamaban en aquel momento, nas praias francesas. Bueno, neste momento crítico convén tamén sinalar, por a vinculación con Redondela, Alejandro Viana, que cruza tamén os Pirineos, se instala nos primeiros días nun hotel en Burdeos, dende ali manda esta carta a Manuel de Irujo, un nacionalista vasco, que é o que está en relación cunha comisión de árbitros ingleses para a realización de canxes de prisioneiros, e aquí nesta carta lle pide que faga xestións para intentar conseguir o canxe de Telmo Bernárdez, que está en prisión en Pamplona, e creo que interesante porque dá boa idea da traxedia que se estaba vivindo nese momento en Francia. Di que he de decirle, que el padre de este infortunado amigo, médico en Redondela y delegado del gobierno en la Confederación Hidrográfica del Miño, en la fecha de la sublevación militar, ha sido condenado a muerte y fusilado en Pontevedra el 12 de noviembre de 1936, que a su madre y 7 hermanos hemos tenido que traerlos a París, estos para colonias del gobierno, y la madre reside en Bois Colombés, 12, una rúa, un enderezo. Todos ellos carentes de recursos, pues todos sus bienes les han sido embargados. Como ve, amigo Irujo, el cuadro no puede ser más trágico ni más digno de lástima. Liberar a ese prisionero será devolver la tranquilidad a esta madre atribulada y sin consuelo posible. Isto é a maneira máis de transmitirlle que ten Viana, un pouco na línea o que decíaste antes, dese sentimento, esa humanidade que transmite sempre na súa correspondencia, pero que é un bon retrato do que se estaba vivindo nese momento e en relación cunha persoa, unha personalidade de aquí de Redondela. Bueno, como decía, o goberno republicano constitúe o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles. Aquí tenes un modelo de ficha co que realizan o censo de todos os refugiados para ver onde están, quenes son, en que situación se atopan, e empeza un traballo inxente creando unha estrutura complexa, xa digo, nesas condicións complicadas, das que non poden ter ni siquiera contas bancarias, as que teñen que manexar o diñeiro con con figuras de enxeñería financiera como un trust que ten a súa sede en Suiza, posto que hai un acordo entre o goberno francés e o franquista de devolución de todos os fondos que o goberno republicano poda ter sacado do Estado español. Van facer un traballo inmenso de facilitar alimentación, roupas, atención sanitaria a todos os refugiados, alugando castelos, albergues onde aloxan a os mutilados de guerra, pagándolle a familias francesas o aloxamento de refugiados, dando subsidios para que podan subsistir, etc. E dentro desta actividade, unha das máis destacadas vai ser precisamente a da evacuación de refugiados rumbo a México. E aquí onde entra en acción tamén Alejandro Viana. Alejandro Viana, que xa ten 60 e algo anos, cando cruza os Pirineos, que perfectamente se podía ter marchado para México, onde xa tiña 2 sobriños exiliados, que tiña boa parte do seu patrimonio a salvo, que se o fixera ninguén lle iba a reprochar e recriminar. Sin embargo, decide quedarse en Francia e asumir tamén esa obriga moral, e en concreto asumir a responsabilidade frente da sección de migración do Servicio de Evacuación de Republicanos.
onde vai poñese ao frente da organización dos embarques colectivos dos barcos máis coñecidos do exilio, barcos como o Mexic, barcos como o Ipanema, donde marcha, como decía antes Andrés Florencio Delgado Correán, moitos outros intelectuais e políticos, barco como o Sinaya, barcos como o Winnipeg, que parte de Burdeos en agosto do 39, ali está no porto Alejandro Viana con Pablo Neruda, o poeta chileno, que é o cónsul especial en París do goberno chileno para fletar este barco e sacar máis de 2000 refugiados rumbo a este país sudamericano. Seguramente a elección de Alejandro Viana ao frente desta sección non é casual, ten en conta que el tiña gran experiencia en todo o que tiña que ver co tráfico marítimo en fora de mercadorías, era unha persoa que estaba as exportacións, sabía manexar capitais entre países, por tanto, tiña xa unhas capacidades e unhas aptitudes que eran probablemente as máis idóneas nestas circunstancias para estar ao frente desta importante actividade. Chegamos, bueno, aquí vedes, por suposto, o reconhecemento que os refugiados lle fan a México, o presidente da República Mexicana, Lázaro Cárdenas, que tedes con nenos que xa foran evacuados durante a guerra. Chegamos despois do Bran, o mes de setembro do ano 39, empeza a Guerra Mundial, Francia entra en guerra e xa a tolerancia que había hasta ese momento se convirte en hostilidade cara ao servicio de evacuación de republicanos españoles. Coincidindo que esta etapa, Viana se converte xa no director xeral de todo o servicio, na etapa máis complicada, porque xusto o día que toma posesión se produce xa a primeira intervención policial francesa nas oficinas do SERE, con incautación de documentación, de cartos en efectivo, de material. Vai haber diferentes intervencións e operacións policiais nas diferentes oficinas do SERE e delegacións que ten repartidas por diferentes cidades francesas. Empeza unha causa xudicial, unha investigación xudicial. A Viana le registran o domicilio en varias ocasións, ten que ir a declarar con frecuencia o xulgado, a interrogatorios onde queren averiguar de onde proceden os fondos que están manexando, porque hai moita presión dos franquistas sobre o goberno francés nesa línea. Aquí tedes unha ficha dos centos, miles delas que hai no arquivo Sabino Arana en Bilbao de refugiados, asinada por Alejandro Viana como director xeral. E para facer frente a esa situación complexa, Alejandro Viana ten incluso que sair a facer unha roda de prensa en París ante os xornalistas para defender a actuación do SERE e seguramente para dicir o que non pensaba, pero era o máis convinte diplomáticamente que falar ben do goberno francés e da súa actividade de apoio aos refugiados. Bueno, no meses seguinte, estamos xa no ano 40, nos primeiros 4 meses siguen fletándose, a pesar desas dificultades, barcos hacia a República Dominicana, siguen saindo refugiados. Viana se converte no delegado en París de sociedades galegas en América, como as sociedades galegas de Buenos Aires, as sociedades hispanas confederadas de Nova York, que lle mandan cartos, lle mandan a relación de refugiados que el ten que localizar, tramitar os visados, os permisos de residencia e embarcalos en barcos de liña regular rumbo a eses países. Con toda esta actividade de Alejandro Viana acaban saindo aproximadamente 17.000 refugiados republicanos a diferentes países americanos. Bueno, chegamos xa, bueno, isto é unha carta que dá tamén, que é ilustrativa do que era o día a día da actividade de Alejandro Viana. Nesta carta dirixida a un delegado do SERE en Perpiñán, Viana lle comunica que lle envía 4.000 francos para a construción de próteses para 22 enfermos. Ese era o día a día da súa actividade: atención sanitaria, atención alimentaria, atención en roupas, etcétera, etcétera, con unhas organizacións humanitarias como os cuáqueros. Chegamos xa a xuño, os nazis xa entraron en Francia, ocupan París en xuño de 1940. Viana, 2 días antes de que entren os nazis, sae de París con milleiros de cidadáns rumbo a Burdeos. Ali ainda é capaz de fletar un último barco, o Cuba, onde marchan 500 refugiados, entre eles os últimos traballadores que quedaban do SERE en Francia. El non se marcha nese barco, permanece ali. Sabémoslo polas memorias dun exiliado tamén importante, que é Ramón López Barrantes, o expresidente do Banco Exterior de España, que conta nas súas memorias que se encontra con Viana, como atende, como lle consigue o visado e a pasarse para ese barco, aloxamento. Para que fades unha idea, porque é algo moi ilustrativo no libro, el mesmo relata, consigue aloxamento que lle dá Viana, que tiña reservado para o ministro de Facenda no exilio, e el mesmo relata como un magistrado do Tribunal Supremo coa súa familia está dormindo nos hangares da estación de tren de Burdeos sobre palla. O sea, a realidade dese momento tráxico, digamos, que se está vivindo en Francia. Eses dirigentes republicanos, 15 dirigentes republicanos, chegan a Burdeos. Viana insistiu no seu aloxamento.
O día seguinte marchan en barco escondidos, un barco carboiro grego, toda unha odisea, pero Alejandro Viana tampouco se marcha. Ao principio non sabía moi ben por que non marchaba, porque ali xa pouco había que facer, Burdeos estaba sometido a bombardeos dos alemáns, e un tempo despois se publica un libro coa correspondencia do embaixador de México en Francia nesas datas, e aparece unha carta de Alejandro Viana onde el o explica de unha forma moi sinxela. Di que decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga moral e material era a de seguir atendendo os refugiados republicanos. Simplemente o que fai é aplicar esa máxima de o capitán é o último en abandonar o barco, aínda que sexa arriscando a propia vida, que era realmente o que estaba facendo, porque, como ben sabedes, nas semanas seguintes se van producir secuestros, xa Franco ten as complicidades necesarias para a ansiada vinganza, e secuestros de personaxes coñecidos como, por exemplo, o presidente da Generalitat, Lluís Companys, que ha entregado a Franco e fusilado, Fernández Vega, o doutor Fernández Vega de Pontareas, amigo de Alejandro Viana, que tamén é secuestrado fora do gobernador civil de Málaga, entregado a Franco e fusilado no ano 42. Aquí tenes unha postal que Viana manda neses días dende Burdeos a súa irmán en Pontareas, simplemente dicindo que continúan sin novedades, en dar máis información e explicacións, pero dando esa información, ese cuño que dese aí da censura militar, estaba informando os franquistas do seu paradoiro, de que estaba en Burdeos nese momento, e efectivamente Viana vai ser tamén, e lo conta na súa correspondencia con embaixador de México, vai ser obxecto dunha tentativa de secuestro por parte da Gestapo e da Falange, que consigue evitar porque recibe unha confidencia o día anterior, e ele e os seus amigos que viven nun piso en Burdeos escóndense esa noite en diferentes hotéis, e nos días seguintes acaban cruzando Francia de oeste al este, a pé, en autostop, ata chegar a esta vila que vens aquí, a vila de Loubés, en agosto do ano 40. Estas fotos que vades ir vendo agora non son fotos quitadas de internet, son fotos das postais, basicamente de Pastor Candeira, ese Pontareira que o acompañaba, a súa filla, que ten 90 anos, que vive en Canarias, me regalou todas, entón tamén teño aí un arquivo de postais impresionantes de todo o que iban contando, das vicisitudes que estaban vivindo nesta situación. Dende aí empezaron a facer xestións para intentar conseguir un barco que os poda sacar de Alemania. Hai xa peticións de extradición de Alejandro Viana por parte do goberno franquista, corre, por tanto, risco, ainda que está na zona chamada libre, pero do goberno colaboracionista francés cos nazis. Os servicios secretos franquistas campan as súas anchas, teñen a oportunidade de coller un barco en novembro do 40, se frustra finalmente ese embarque por la intervención precisamente da Gestapo e da Falange, pero finalmente e afortunadamente en xaneiro do 41 consiguen embarcar neste buque o Alsina, onde marchan centos de xudeos, persoas de outras nacionalidades que fuxen da barbarie nazi en Europa, e entre eles tamén 200 republicanos que consiguen entrar grazas a xestións de Portela Valladares, dese Trus que está en Suiza, e entre eles marcha Alejandro Viana. Ese barco teña que chegar en 20 días a Bos Aires e poñer fin a todas estas penalidades, e sin embargo se acaba convertindo esta viaxe nunha nova odisea, como se unha maldición se tratara, que vai levar primeiro a Alejandro Viana a Dakar, onde fan escala neses primeiros días, pero ali se ven imposibilitados de cruzar o Atlántico, non teñen o permiso dos ingleses, e o fan corren risco de ser afundidos, e teñen que quedar vivindo no barco durante 5 meses no porto de Senegal, e con toda a incertidumbre de non saber que vai pasar con eles. Aí están durante 5 meses, e Viana ten de novo a oportunidade de actuar en apoio aos refugiados, recibe 100.000 francos dende os dirigentes republicanos que están instalados en Londres, 100.000 francos que distribúe entre a pasaxe republicana, que lles permite subsistir durante eses meses complicadísimos, situacións moi penosas. Finalmente son trasladados a Casablanca, que é un protectorado francés onde corren o risco de ser entregados a Franco. Aquí en Casablanca están primeiro internados nun campo de concentración durante varios días, ata que o cónsul de Argentina consigue que saian dese campo de concentración. El se instala nun hotel, dende ali comeza a facer muitísimas xestións co consulado de México en Marsella, con unha organización xudea en Lisboa. Aí dicen que fleta barcos para sacar a xudeos dende Portugal rumbo a América. Este é un exemplo desas xestións, unha carta que manda o ex-embaixador da República en Londres, explicando todas as xestións que está realizando nese momento, e gracias a esas xestións e a outras que realizan outras organizacións humanitarias dende México, se consigue finalmente que este barco Cuanza faga parada en Casablanca e recolla a todos os refugiados que agora sí consiguen chegar a México, entrando por Veracruz o 18 de novembro do ano 41. Aquí vedes a ficha de Alejandro Viana como inmigrante, como refugiado político. 6 anos despois o fará
a súa muller e xa, por fin, finalmente, en México consigue refacer a súa vida, compra unha farmacia duns emigrantes ponteareáns, se converte nun próspero negocio e participa de todo o que é a vida, actividade social e política dos exiliados na capital mexicana, incluída as sesións de Cortes que se celebran durante o ano 45 en México DF, onde se vai reencontrar con vellos amigos como Castelao, como Osorio Tafal, etcétera, etcétera, que vedes tamén a esquerda abaixo con outro deputado, Pardo Galloso, deputado de Izquierda Republicana pola Coruña, e outros exiliados, e aí xa vedes a dereita nos últimos meses, últimas semanas da súa vida, postrado xa nunha cadera de rodas, ata que falece o 30 de abril de 1952. Bueno, esquecín de decir que Alejandro Otero tamén foi dirixente do servicio de evacuación, que comentaches ti antes. Aquí en México tamén vai ter moita relación cos hermanos Bernárdez, que son de Izquierda Republicana e que participan en toda esa división tan lamentable que se vive no exilio nesa época, e hai moitas referencias tamén a eles e a relación que tiñan con Alejandro Viana. Bueno, eu dicía ao principio da intervención que isto fora como un acto de resurrección, tamén foi un acto de xustiza, obviamente, non? Resulta incrível que unha historia como Alejandro Viana fora absolutamente descoñecida, estivera completamente oculta. Non é máis que unha proba máis desa anomalía da democracia española cando pasa da ditadura á democracia e non fai ese traballo de recuperación da memoria, de restauración de persoeiros, de personaxes e trayectorias como a de Alejandro Viana. É curioso e, ademais, moi sangrante se o vemos e o compramos con que fixeron outros países que viviron isto de unha forma moito máis tangencial e que teñen tamén os seus siglas, unha forma moi comercial de referirse a Alejandro Viana, ainda que, matizar é o mellor a comparación, pero se vos buscades o siglas portugués, a este de Sousa, diplomático que en Burdeos dá visados a moitísimos xudeos durante esas mesmas semanas que Viana está ali nesa situación, ten uns reconhecimentos impresionantes en Portugal, con museo, con multitude de publicacións sobre a súa figura, o siglas mexicano, cónsul de Marsella, Gilberto Bosques, con quen Viana tivo moita relación durante eses meses, que tamén ten un reconhecimento impresionante, e nos aquí, pensamos o que pasa. No caso de Alejandro Viana, a día de hoxe, temos que remedialo agora, obviamente, non ten ningún reconhecimento, nin sequera no seu pobo natal e na súa cidade de adopción, non? Bueno, o sorprendente que incluso a día de hoxe, casi 50 anos despois, cando se fala de memoria histórica, ainda se discute se debe facer, non se debe facer, se é reabrir feridas, etcétera, etcétera, non? Ao final, todo isto, se é posible, por casualidades e por voluntarismo. No meu caso, a casualidade como avó, guardara no recordo o seu tío e que vivira moitos anos, porque viviu hasta os 101 anos e con moita lucidez, ademais, afortunadamente, e o voluntarismo de decidir, unha vez que un sabe algo desta historia, pasar moitas horas en arquivos e facer toda esa búsqueda, non? Bueno, todos coñecemos esa célebre frase de que os povos que non coñecen a súa historia están condenados a repetila, pero eu diría que coñecer a nosa historia e coñecer, como neste caso, a boa historia nos permitirá aspirar a ser dignos herdeiros dos valores de persoas como Alejandro Viana, deses valores de xustiza, de xenerosidade, de entrega e de compromiso cos demais que, a ben seguro, nos farán ser mellor sociedade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Sí, claro, por suposto. É que non che fixo nunca, ademais. Eu vou a facer hoxe. O sea que non é preparada. Non vai preparada. Moi ben. Eu non vou preguntar. Quen é a señora que está na fotografía cando se entrega o Estatuto de Autonomía de Galicia en Madrid? Hai unha imaxe, porque todas as imaxes son de valor, por suposto, non ten culpa nin Roberto nin na Cascada, non está. Pero é certo que naquela época, sobre todo así que xa non na República, estaban mulleres e despois Paz Marenal, Emilio Parvazá, etc. Non aquí, non aquí. E entón, aí hai unha muller. Sabemos que é? Pois non teño nin idea, porque é máis. Non me preocupei de averiguar a identidade de casi ningún, salvo Castelao, Martínez Garrido, creo que o de gafas é o parente o avó de Rajoy,
Rajoy Leloup, non? Creo que se apellida, que era o secretario do Concello de Santiago, este de aquí de gafas. Era por esa E aí tamén está Ángel Casal, o alcalde. Pero non me dou conta, pero É que chamativo porque a única que aparece en todas as imaxes que... sí, a que está ao lado do presidente das Cortes. Quedas obrigado a investigar Pois sí, pois sí. Exacto. e a contalo. Vale, Pois sí, pois sí. gracias. Tomo nota. Sí, porque é Ve chamativo. como non era preparada, se non me tería preocupado de saber quen era para contestarche. Claro. E bueno, para vos por lo bien, Bueno, pues non sei se queres preguntar algo, e se non, en todo caso, xa vos digo que non fixen spoiler do libro, contei moitas cousas, pero hai moitas que non contei que tamén están no libro. Bueno, pues nada, Unha maravilla. moitas grazas a todos e a todas.